Hola, Óscar. En directo, Jesús Sobrino, Radio Marca. O primeiro, valoración dun día moi malo pro Deportivo porque a imaxe foi lamentable, realmente, dende o principio. Bos días a todos, ou boas tardes, mellor dito, a todos. Creo que hoxe o partido era un partido difícil para nós, moi difícil. Creo que nos enfrentamos ao peor rival posible para a xornada 42, xogándose o título, porque un equipo que encaixa moi pouco, que ten moita capacidade para ter o balón e para escondelo e para non roubalo, co cual é moi difícil facerlle ocasións de gol, e nós tuvemos unha primeira ocasión cun erro deles de Kevin, e despois na primeira parte creo que non estuvemos mal na presión cando íbamos ao home para buscar duelos. Eles meteron a Muraz para prevendo eso e ganar os duelos, e creo que dos tres primeiros ou catro primeiros remates foron goles, non? 0-3, daquela o partido pois non ten ningún tipo de historia a partir de aí, porque les xogando esa liga pois é difícil que un equipo que é o menos goleado da liga lle metas man buscando máis 0-3, non? É certo que a sensación é moi mala, e que o partido foi malo porque pois non nos deixaron facer ningún tipo de situación de perigo, e nos vamos cunha mala sensación, pero como falamos aí cos xogadores no vestuario, é certo que a sensación que temos ahora é moi mala, pero que creo que aquí non é a sensación de hoxe, sino o inicio de outra é o inicio de outro objetivo, de outra era, e creo que aí o club, creo que o momento en que, como dixen aí, creo que dixen aí mes e medio, un día na rolda de prensa, que este club ten un objetivo claro, non? Que é ir a primeira división, e sigue tendo claro. Que tal, Óscar? Fran Hermida, en directo en Carrusel Deportivo Coruña. Vou un clásico, levamos semanas preguntándoche polo teu futuro, comentabas o venres que quedara desemprazados para falar co club a partir de agora. Eu quería preguntar, entenderías logo de conseguir unha permanencia tranquila como foi a do Depor este ano que non houbera continuidade, iso por un lado, e por outro lado, en caso de que non houbera continuidade, gustaríache seguir prestando servizos ao Depor? Non é cuestión de entender ou non entender, é cuestión de sentarse, falar e ver, analizar e nada máis. Non teño que entender ni non entender, non? Eu creo que, como falaba antes, era un ano de buscar estabilizar o proxecto, un proxecto que necesita as bases sólidas. A pesar deste último mes de tempada, creo que a tempada foi boa, e creo que hasta esa xornada 38 competimos moi ben, e fomos capaces de ter unha racha de resultados en un ritmo de puntuación moi alto. É certo que unha vez conseguido eses 53 puntos, pois sí é certo que o equipo pois non estuvo a altura neste último mes, non? Pero creo que xa o falei hai un mes tamén, non? Que si dependía estes 4 partidos, creo que hai que facer unha valoración global, e non é cuestión de entender ou de non entender. E despois o feito de estar que me preguntabas de estar a disposición do club, non? Hasta ahora sempre estuve a disposición do club, e veremos o que pasa a partir de mañá. Non podo falar sobre hipótesis que non existen, non? En canto un pouco a afección, Óscar, pois entendes un pouco o malestar, non? Deste final de Liga, destos malos resultados. Sí, lóxicamente, non? A ver, a afición, hoxe viñeron outros casi, 19.000, supoño que 1.000 eran do Elche, pero 19.000 que para o partido de hoxe son moita xente outra vez. A afición sempre está detrás, e a afición ven a ver gañar o equipo, e non temos ninguna sola queixa, non, da afición, todo o contrario. Sempre dixen que para nós xogar en Riazor é un aliciente, unha ilusión para o equipo, para os xogadores. Hai unha ilusión especial cada vez que xogamos aquí. O que pasa é que, pois o fútbol despois os rivales tamén xogan, e moitas veces non che deixan e non eres capaz, e o rival te supera. Hoxe o rival foi mellor que nós, é un mellor equipo que nós, e hai unha diferencia entre o Elche e o Deportivo ahora mismo no campo. É un equipo que ahora está en primeira división, e nós que temos que seguir traballando, non, para eso. Hola, Óscar, Xurxo de La Voz. Dentro de ese 11,
con muchas novedades obviamente. Hubo una especialmente llamativa, Pablo Vázquez, que había jugado todos los minutos, no salió de inicio. ¿Por qué sucedió algo? ¿Él estaba bien para jugar? No sé. Pablo veña arrastrando unhas pequenas molestias que lle impedían xogar, e hoxe entendimos que pola situación do partido e polo que, de introducir a Martínez, Jaime creo que estaba nun bon nivel, nun bon momento, decidimos que fora a parexa de centrales, non? Óscar, Patricia, da Televisión de Galicia. Falando tamén un pouco de centrais, Pablo e Jaime xogaban despois de despedirse xusto antes de comezar o partido, de coñecerse esta semana que non seguían. Gustaríase que foran as cousas de outra maneira, que esas despedidas non se esperaran a final de temporada, a peche de temporada? Bueno, creo que esas cousas solense facer un pouco para... Creo que ambos xogadores merecen que despedirse ca afición depois destos anos aquí. Si é certo que, non só eso, si é certo que o partido chegaba con moitas cousas fora do céspede para o partido que era, é dicir, cando ven un rival como Elche que se xoga o ascenso aquí, había demasiadas cousas antes do partido durante a semana, que, repito, creo que normal, creo que é habitual, pero que para min sempre, para os adestradores en xeral, sempre son excesivas, non? Excesivas o número delas, non? Pero creo que é normal e creo que hoxe era máis importante que o Depor como club despedise, o Depor como entidade despedise ben os dous futbolistas que foron referente, que son unha referencia para os compañeiros, e así se fixo, que eu non estaba en desacordo ni moito menos, pero si é certo que hai moito ruido alrededor do partido, non? Vale, las dos últimas aquí. Te quería preguntar, bueno, pues dentro de estos jugadores que han ido teniendo oportunidades, hoy Guerrero otra vez repite 11, no sé cómo lo has visto, si también esto, dentro de esas bases sólidas que quieres sentar de cara al futuro, esto, el que entre un futbolista como él, también forma parte de ese plan. Bueno, eu non quero personalizar en Adrián, en Guerrero, pero a nivel xeral, cando un xogador xoven, un xogador da canteira, do filial ou do juvenil, entra no primeiro equipo, é porque ten unhas condicións. En este club, creo que estamos vendo que a canteira ten que ter un papel predominante, un papel protagonista no futuro do propio club, non? E daquela deben de aparecer, debense de confiar. É certo que a evolución ou a aparición de xogadores como Jeremai Umella nos parece que os procesos se aceleran rapidísimo e que os xogadores pasan de xogar no filial a ser determinantes no primeiro equipo. E normalmente non é así, fai falta un período de adaptación, non de adaptación ao fútbol, porque os xogadores xogan moi ben, son de adaptación ao ritmo, de adaptación aos rivais, de adaptación ao equipo. Eso é un proceso normal e habitual. É certo que ese proceso podemos ter máis ou menos paciencia, dependerá da paciencia que queramos ter con ese tipo de procesos, pero creo que os xogadores diron un bon nivel, o esperado, tuveron ritmo, que hai algunha equivocación, como os que non son do 25 para arriba, tamén se poden ter daquela. Eu creo que ten que verse desde a normalidade, non? Ese tipo de situacións, ese tipo de aparicións, non pedirlles aos futbolistas que aparecen do filial que o primeiro día xa estemos facendo contas para cantos goles van a meter a seguinte tempada ou canto importante van a ser, non? Creo que hai que ir con calma. Sabedes que a min me gusta darlle normalidade a casi todo, neste caso tamén, non? Venga, última aí, Patri. Foi a túa primeira experiencia na elite, a túa primeira experiencia na elite, eres, supoño que mellor adestrador do que eras cando hai uns meses chegaches, pero non lle respondiches a Fran cando che preguntou se che gustaría seguir, así que... Si son mellor adestrador, eu creo que
todas as experiencias que un vai tendo, sea na élite ou non sea na élite, vanlle facendo un mellor adestrador, non? Por qué? Porque o adestrador está tomando decisións, diría non as 24 horas de día, pero sí cada momento, non? Cada momento do seu traballo, no adestramento, na preparación, na planificación, no estudio dos rivais, en como temos que encarar o partido a nivel técnico-táctico, a nivel motivacional, todos os momentos se están tomando decisións, non? Parece que só se toma decisións sobre a alineación aos xogadores ou a convocatoria, non, todos os momentos, de feito, a maior parte do tempo, a maior parte, digamos, do traballo do adestrador é tomar decisións continuamente, non? Daquela, evidentemente, todas esas experiencias ao final vante facendo mellor. Creo que unha das claves dos adestradores, eu así me considero, é ir aprendendo de todo, non? Non máis de agora porque sea élite, senón creo que dende hai 5 anos que entrei no Deportivo son moito mellor adestrador que era, igual que cando salindo do Racing Vilalbés era mellor que cando entrei, e cando salindo Betanzos mellor que cando entrei. Creo que a capacidade que temos que ter os adestradores para irnos pois adaptando e para ir sendo cada vez mellores, para ir aprendendo de todo o que nos pasa, pois é unha das claves para que podamos seguir medrando. Eu, bueno, pois vexo así. E despois, polo que decías que preguntaba Fran, non é que falar de hipótesis, bueno, pois non hai lugar a eso, porque non, se me dixeras tes esta opción ou esta, pero non hai esta hipótesis de momento, daquela, bueno, pois valoraremos o análise da tempada a partir de mañán. Creo que para min, pase o que pase, que dicías se eu salgo sendo mellor adestrador, pase o que pase, para min estos 7 meses, pois date conta que, ou daros conta que hai 7 meses, tal día como hoxe, estaba collendo un avión para Cartaxena, en unha situación moi delicada do club, en postos de descenso, do equipo en postos de descenso, para un partido, para ver se éramos capaces un pouco de darlle continuidade a un bo traballo, e ademais pois reconducir algunhas outras cousas que víramos para un partido. Levamos 7 meses, o equipo tuvo momentos moi bons, tuvo outros non tan bons, e sobre todo ten este momento ahora que parece que unha sensación rara, porque levamos 4 derrotas seguidas, que hasta ese momento nunca tuéramos 2 derrotas consecutivas. Bueno, eu creo que hai que facer unha valoración global, e a miña valoración global cara a como son eu, a como estou eu, a como encarei esta encomenda que me fai o club, e sobre todo a como salgo despois, pois eu estou contento, moi contento. Vale, vamos, cortar nada, que están aquí, quieren entrar. A ver, venga, la última. Venga. A ver, a última. Óscar, realmente, sinceramente, a resposta, crees que ti personalmente quedas tocado polo resultado, por este 0-4, polos comentarios que hai na rúa, no deportivismo, e tamén que este encontro deixa a outro tocado a maiores que Soriano polos cánticos na súa contra? A ver, eu non podo falar de quen queda tocado ou quen non, lóxicamente, non? Eu o que creo é que hai que facer sempre unha valoración global. Lóxicamente, os adestradores sempre dependemos de hoxe, do resultado de hoxe, nin siquiera do de ayer. Creo que a sensación cando sales do partido do Racing de Santander era mala, a sensación que tiña na roda de prensa era que mal, que no descanso íbamos 2-0 tal, e levábamos creo que 9 ou 10 partidos sin perder, non? Con cual, a imaxe sempre nos quedamos ca última, non? Evidentemente, estes últimos partidos a imaxe non é boa do equipo, e o máximo responsable sempre é o adestrador, non? Pero no meu análisis, no análisis realmente exhaustivo que debe de facer calquera, pois está algo global, non? E analizar todas as situacións, absolutamente todas, analizar a situación na xornada 12, na 18, todo o que pasou este equipo durante todo este ano, moitas cousas que se foron xestionando dunha maneira que afectase pouco o rendimento do equipo, e me quedo máis con eso. Despois, por certo, na rúa, toda a xente que me para pola rúa, non podo estar máis agradecido á afición do Depor, porque
bueno, pois me trata e me transmite moito positivismo cara a miña figura, daquela pois eu non podo falar do que di a afición, porque para min a afición me trata espectacularmente ben. Bueno, a ver se conseguimos sacar algo nesta última. Óscar, logo desta oportunidade a fronte do equipo, a ti, de xeito persoal, o corpo pediríache seguir avanzando na carreira como primeiro adestrador onde fose, ou és un home de club? Que non sei a pregunta, xa me fixeche antes, hai un momento, non? Sí, xa me fixeche antes, ahora me fixeche de outra maneira, non? Non falo de hipótesis. Claro, é dicir, que é estar no club de outra maneira? Pois depende. Si me poñen de presidente, digo que non. Que é dicir, non hai... Eu sempre, hasta ahora, sempre fui un primeiro adestrador, sempre, tuve esa desgracia, sempre aprendín sobre o que a mí me pasou, nunca aprendín sobre o que yo pasaba do lado, eso é bon e malo. Pero sobre hipótesis non podo falar, Fran. É dicir, ao final, que queres que che diga? Eu síntome primeiro adestrador, pero iso nunca se sabe, e hai que deixar as cousas que corran, que circulen. Veña, gracias a todos. Aproveito para darvos... Me escoitades? Sí. Aproveito para agradecervos a todos o trato que sempre me dichedes e que me seguides dando e que me vades seguir dando, seguro. Veña, chao.